miña historia non comeza nunha cociña, aínda que foi ali onde a miña vida quedou marcada para sempre. Nacín na casa dos meus avós, fai case 80 anos. Eran tempos difíciles que compartíamos todos xuntos. O campo, o gando, a labranza, a choiva, o frío, a néboa e os invernos. Amplas xornadas de traballo que remataban ali, naquela lareira inesquecible. Esa mesma lareira na que un día, co meu fillo en brazos, tomei xunto a miña muller a decisión máis dura, deixalo cos avós e marchar na procura dun futuro mellor para todos. Quen me vería chegando a Alemaña, entendéndome ca xente? E pese a todo, ao final foron 17 anos, case 2 décadas de traballo, aforrando coa idea de poder volver a casa, escribindo cartas e extrañando Galicia a cada intre. Esa mesma Galicia que hoxe non para de medrar, porque hoxe xa non marchamos, hoxe veñen. Somos unha terra de oportunidades, de presente e de futuro, de industria, de mar e de turismo. Somos a terra do Camiño de Santiago, do próximo Xacobeo 2021. Unha terra que aglutina historia, festas, praias e paisaxes, e mesmo silencios. Unha terra punteira en sanidade, en servicios sociais, pioneira en investigación, líder en moitas industrias. Unha terra de acollida, da que os nosos mozos non marchan, permanecen. A terra dos nosos fillos, a Galiza do século XXI.